vimos de dar un novo paso na mellora progresiva do sistema educativo galego mediante a resolución no día de hoxe do proxecto PRANBE, do Plan de Bibliotecas Escolares. É un plan que incrementa o número de centros, prácticamente 30, chegamos a 765 centros e incrementamos o orzamento nun 12,5%. Isto posibilita que as melloras plantexadas no Plan de Bibliotecas Escolares, no eido da innovación, no eido da inclusión e no eido da descentralización tamén no espacio rural poida chegar a máis centros e que os corazóns dos centros educativos sexan como levan sendo nos últimos tempos as nosas bibliotecas escolares.